Esta obra retrata a un gran referente universal, Teresa de Calcuta. Queríamos representar un pouco os que foron máis importantes para este proceso de igualdade e paz no mundo. Os meus compañeiros axudáronme a inspirarme como poder facelo. A Borja acendeuse a bombilla no último momento para crear a súa obra. Estaba sin ideas hasta o momento e miran para arriba e vin a luz da bombilla e inspirarme neso, que me saleu a luz. Estes son só dous exemplos do talento que se recolle na 18ª edición de Saudarte, impulsada pola Fundación Galega contra o Narcotráfico. O proxecto busca divulgar entre a rapazada a arte como actividade de ocio saudable. Mostrar xeitos de ocio constructivo, de ocio saudable, de ocio que nós chamamos intelixente, porque a verdade que é así, e que fai crecer as persoas, non? Está máis que demostrado que a ocupación constructiva de tempos de ocio con a actividades saudables é tremendamente positiva para a formación da persoa e ademais é un factor de protección fronte ás drogodependencias, adiccións, etc. A mostra recolle o traballo de 35 mozos e mozas procedentes de varios centros educativos de Cambados e a súa contorna. Hai moitísima variedade, porque eso claro, cada quen depende da súa propia idea, da súa propia a veces tamén depende do profe que tamén que leve por un lado ou por el outro, pero o que se importa é a expresividade de cada quen. Saudarte inaugurouse hoxe en Exposalnés, vai estar aberta ao público ata o día 29 deste mes.